Hola a todos. Bueno, en primer lugar quiero rogar silencio para todas las personas que van a leer. Y bueno, damos comienzo al acto de homenaje a José Filguera Valverde, autor que se dedica este año a la Festa das Letras Galegas. Como en cualquier festa, hoy se nos puede faltar a música, y como además esta es la Festa das Letras, queremos unir las melodías a lectura de fragmentos a las obras más representativas de Filguera Valverde. En primer lugar, Rosalía con Madres, de tercero A, para una pequeña lembranza de la biografía del autor. José Filguera Valverde nació en Pontevedra, el 28 de octubre de 1906. Falleció casi 90 años, el 13 de septiembre de 1996. En Pontevedra realiza sus estudios primarios y de bacharelato, trasladándose posteriormente a la Universidad de Santiago para seguir sus estudios de Derecho, que remata con premio extraordinario. En esta misma época realiza estudios de Filosofía y Letras en Santiago, Zaragoza, con que acaba la titulación de doctor en Historia. Trabajó como profesor en el Instituto de Pontevedra, llevando durante muchos años a su dirección. En los últimos tiempos de la dictadura franquista, ejerció de alcalde de la sociedad de Natal durante 9 años. Tuvo una actividad cultural muy importante. Fundó un seminario de estudios galegos, dirigió un instituto Padre Sarmiento e un museo de Pontevedra. Presidió un consejo de cultura galega, fue miembro de la Real Academia Galega, historiador, arqueólogo e escritor. Fue autor de una intensísima obra, investigadora literaria, que supera los 300 títulos entre libros y artículos. Este año 2015, adica sello día de las letras galegas, por lo seu labor a prol da cultura e do idioma galego. A continuación, David Alonso, de segundo bacharelato C, y Gabriel Vidal, de segundo bacharelato D, interpretarán una sota de Pontevedra. Uxía López, de terceiro SOA, y Manuel Martínez, de segundo SOC, van nos ler cada seu relato da Obras Nenos, publicado en 1925, na que, desde unha óptica infantil, se tratan temas como amizade, a inimizade, o medo, a dor pola morte dos seres queridos. Eu vivía nunha casopa da compra, aínda non tiña de tazos. Era pobre, moi pobre, morrera meu pai e a miña nai era na bandeira. Na quintana xogaba contigo, rebuldeiro cos meus amigos. Un era xilo de piteros, un rapaz branco estasigado, un pouco no gallano, pero moi bo, coñecera na escola da Galia. Outro era Borecho, de San Francisco, mouro, croncho e moufeiro, un bragalloas a quen por primeira vez cadara no río do Partelo. Outro chamaba Xelero, era un xalollo da banda do San. Mas eu tiña outro amigo, Feituquín, loiro, casalloso, chamaban de Pisaidas e Sánchez do Lloa, e vivía nun pazo da rúa do Vilar. En de xamais soube porque fuera meu amigo ni porque vou fora dele. Dos os seráns, cando os ferrollos do reloxo da catedral comenzaban a renxer para dar as bateradas ás tres, fixe a súa ama un feixe de xoguetes, subían as escadas da refería. Dos os seráns, cando o sino do coro tanxía vésperas, fixe a súa ama un feixe de xoguetes, saía pola conga baixo. Na empeza con que bollaba para fixe, agachaba su fondo de esprezo. Fixe era rico, tiña unha roupa alveira e caliente. Tiña xoguetes, mas non chontaría dun brinco sete escadas, nin gabearía como a mí por un pesegueiro. No despezo con que fiz, ollaba para mí, gardaba se matou a inveja.
Eu era un rachado, un brémolas, un borrallento. Mais xogaba na praza até que saíamos coengos en troques de que él ya se calentaba. Un día fuxiu da súa ama e chegándose a mí preguntou: «¿Y tú te quedas aquí mucho tiempo jugando cuando me marcho?». Eu estaba cho de vergoña, non sabía falar con nena da vida. «E ti, para que queres saberlo?». Direiche é para saber se a sombra da catedral cobra que era baixo. Cando hai sol, copia, e aí na chega a cola de ano. «E ti, ven a chegar porque non das lección co francesa?». «Non, señor, que vou dar?». O neno da vila mordeu os labios, aqueles beitos pequerochillas que tiña, e sorri tristeiramente. Era triste, moi triste, dar lección co francesa. Aqueles eran, Xito, Gorecho e Lelo, ríronse de mí a cachón por falar cun neno rico, e a Madefis veloulle por falar cun neno pobre. Desde entón, sen saber por qué nin por qué non, xuntos pola desgracia, Fis e eu fomos amigos. A boa Clara. Que leda lembranza aquela da miña boa. Tiña o cabelo olveiro e acumulado con un outeiro raseada. Tiña as mexilas almas de amafita llado e as mans almas de algo boludo. Tiña un manto mouro, un libro e un rosario na mano, e do brazo penduraba unha cadeira de tesoiro. Esa é a lembranza que teño da miña boa. Mas este relembro ten máis redicias que doas tiña o seu rosario de acibete, máis cortos que foallas do seu libro, máis bicos que anos tiña o seu bello cadeira. E ainda que me teña dado máis redicias que rosas vermelhas a roseira que ela plantou no bajo das pragas, na casa dos meus pais, que dor relembro temprano. Porque se na miña casa falade, na miña boa, logo vos dirán que eu matei na de nela. Dicían o min, cando ainda non tiña 10 anos, e tiñame polo home máis ovis da terra. Cando eu era pequeneiro, cuidaba que cando un chegaba aos 80 anos, tiña que morrer. Dende que andou neles a miña boa non facía máis que lle dicir: «Miña boa, eu quería que non se rematase este ano. E por que, meu filliño? Para que ti non morreses? E por que teño eu que morrer? Porque dixo papá que vais ter 80 anos, e nos 80 anos tes que morrer». Tanta tristura lle dei a miña boa, que no día que se festexaba na casa o seu cumpleanos morreu. Tal tristura me deu a mí, cando puiden decatarme o que quixera, que estive en preto de morrer tamén. Velaquea máis fonda tristura na miña vida de neno. Agora, o alumnado da clase de música de primeiro bacharelato TTE, vai na dirección da súa profesora Ana, interpretar a cantiga popular Na Beira do Mar. Para mí, puntear os tempos na rolda do ano, como aos xogos, as festas, as colleitas, as procesións, a escola. Nos seus taboleiros estaba, tendo o vento a nadar, o ledo xentío que bulía logo nos nosos nacementos. Alí viñan os chafaricos de reis, alí as facetías do entroido, alí os santos de chumbo, os altariños na cuaresma, e os galanos das primeiras comuñóns, dende a Pascua, e a candea que levábamos no corpus, frizada e con flores, que cada unha que caía derretía, mágoa dela. E logo, aquela peregrina tan feituca, dourada, que agora sei que era a máis bela da vila, e coa lembranza do cereiro, e das señoras, e dos rapaces, e daquel meu compañeiro que poñía algunhas as figuriñas, aos santos, aos bonecos, as caretas, aos brincos, as candeas. Non teño cartos para mercalas, pero son miñas, porque lles poño nomes, e os nomes que eu lles poño non o sabe ninguén. Se os soubesen, serían tamén deles. Pero non podes levalas, e que máis dá? Tampouco levas para casa os amigos, a fonte, as árbores, nin o río, nin as gamelas.
O que de Deus ten nome posto por Deus. A gamela leva o nome que lle pon o dono. Non era súa toda a tenda, porque había nela tantísimas cousas que él non tiña nome para todas. A bella señora tiña unha vera elegante, de todas as xeñas e pasquías. Ente xamais deixou que a criada con outras crías, e por máis grave en doce casalleira, pegoulle unha moza que facía. A bella señora poñoulle nomes a todos os seus maiates afillados. Xa teño dito, doutra vez, o repertorio dos alcumes, que era como unha cantiga de maldicir, en principio era tátara, bimaraña, sandalique, armenpena, e rematado cos apelitos da xente que non quería ver. Moitos gatiños son regalado. Logo cuidaba de saber que trato le daban, que comían, onde dormían, e con quen casaban, que non era moito de saberlo. Todo ben a conto de que cando un des de gatiños presentados, o rei xa nai, o pai, se era ben coñecido, a bella señora mandaba pola criada un laciño negro, moi posto na súa caixinha, para que o gato fillo pudese andar de loito, porque iña se guardar loito entre cristianos. Alumnado da clase de música, primeiro bachillerato CSDE, interpretará cantiga popular Teño un amor en Rianxo. Vin sair o navío e chegar o desvío, ai amor, a levar a min. Vin chegar o trincado e entrar o desengano, ai amor, a roubar a mar. Para longo desvío non hei mar nin navío, nin amor, nin sabor do río. Para longo desengano, nin agua, nin trincado, nin amor, nin sabor do barco. Bailemos eiretas, rayar de San Xoán, sorramos de estrelas nas portas do branco. Bailemos doncelas na clara mañán, nas portas do Urán, cantar de quinceras. Bailemos aileras, rayar de San Xoán, cantar de quinceras, folgueiras no chan. Bailemos doncelas na clara mañán. Nosa Señora da Barca, eu ven a vin no sol posto. Ten unha rosa na man, outra na manzán do rostro. Nosa Señora da Barca, eu ven a vin no sol novo. Ten unha estrela no mar, outra dormida na porta. Ten unha rosa na man, outra na manzán do rostro. Nosa Señora da Barca, fite vela no sol posto. Ten unha estrela no mar, outra dormida no corpo. Nosa Señora da Barca, fite vela no sol posto. Manuel Rodríguez, de segundo SOA, interpretará por jurado.
erudito e investigador, Fileira elaborou estudos sobre literatura, geografía ou historia. Moitos destes ensaios están recollidos nos nove volumes da súa obra Dran, nos que aborda a cultura galega dende campos moi diversos. María Girón, Sara Cayetano e Paula Iglesias, de Cuarto de Xoá, leen os dous curiosos artigos desta colección. As touradas do mar. O máis singular de cando os festexos se daban na bella Pontevedra era a corrida de roaces. Podíamos buscarlle precedentes clásicos e paralelos portugueses. Non teño noticias de que se fixeran en ningunha outra vila das nosas ribeiras. O arroaz é unha marsopa que, aínda sendo un delfínido, non pode confundirse cos músicos delfines, rebuldeiros humoristas, amigos do home que brincan e asobían a carón dos barcos, e que, como os marfiles e os cans, son un pouco irracionais. Os mariñeiros saben distinguilos moi ben dos arroaces malos, golfiños maragoteiros, que se aproveitan estresándoles as artes e non deixándoos pescar. O único bo que teñen estes cetáceos é que aboiran os bancos do peixe. Entraban río adiante cando había moita sardiña. Teñemos visto chegar a Ponte do Burgo, nas mareas vivas, asomando de vez en vez o lombo, en solenes reviravoltas. Non era moi dado a sinalar dun xeito fixo o día das corridas. Todo pendía de que entrasen de seu, ou que poidesen ser obrigados a facelo. Moito custo, axuntando barcos da Moreira, de Marín, de Combarro e Sanxenxo, pois os arroaces de Lidia non se espantan nin dos foguetes. Por eso, nos anuncios das corridas, en lugar do que se di pras plazas de touros, si el tiempo lo permite, e con permiso de la autoridad competente, poñíase, coido que por derradeira no 1863, si se consigue que lleguen a entrar en el pueblo. No 1800 en conta non puido a vela, porque non quixeron chegar. Despois, fechábase o curro, cunha rede de moi fortes cabos, tendida entre as dúas orelas, na barca da Merché, onde agora está a Ponte da Barca. Gardouse moito tempo nos baixos da casa do Prohombre, na Morella. A loita cos arroaces facíase dende barquiños lixeiros, chalanas, gamelas e dornas, ou anado. Os trastos eran arpóns golfiñeiros, picas, dagas, chuzos, salilladas, non todos eran mariñeiros ante os lidadores. A presencia de señoritos daría lugar a fortes contrastes, aunque non tantos como os que subiñou Portela na súa favela caricatura, supoñendo que querería lidar de Levita e Chisteira. Non faltaban trofeos. Como batifondo que se armaba era moito, a presidencia podería ter dúbidas de quen o fixera mellor na xeira, ou puxer arpóns e, por distinguirse e traseguilos, poñendo un sinal, turbante, corvo, guibota ou pomba. A falta de almohadillas, os espectadores tiraban pedras e había hasta tiros de fusil dos peirados. A tocada de mar, como era chamada no Algarve, ten moi pouca literatura. Resalta nela un longo poema de José Benito Amado, no 19, adicado á festa e que se refire a unha lenda do século XII sobre as corridas de golfiños na ría de Pontevedra. Nos versos finais, o autor fálanos do animal posto en liberdade, aínda que hai testemunhas que din que os arroaces eran mortos e logo aproveitada a grasa. Os nomes dos días da semana. Vaise perdendo de todo o bello costume de chamar os días da semana con números, seguidos das verbas feira, e medra o uso dos nomes pagáns que sempre consistiron con eles, ben en formas galegas, ben con castelanismos que respondan á data do espallamento. O feito de que Galicia e Portugal apoyeran o sistema numérico responde, sen dúbida, a un influxo eclesiástico e pode datar de la masificación de San Martiño de Dume, na época súa. Diesa supusera unha orixe islámica, desbotada por Pai Baboleo no mellor estudo sobre un tema en que os nosos falares arredanse tanto dos demais de Romania. San Isidoro fixara na súa obra Etimoloxías os motivos para que fose generalizado o uso litúrxico e mostrouse tolerante cos que empregaran as denominacións romanas. Di deste xeito, Dies ven de Dies, os deuses cuyos nomes consagraron os romanos a certas estrelas. O principal día chamouse do sol, porque é a principal de todas, e este día é como a cabeza dos outros. O segundo, Luns, da lúa, que é a máis semellante do sol, polo seu brillo e grandeza, e toma a súa luz. O terceiro, Martes, de estrela Marte, que se chama Vesper. O cuarto,
cuarto, miércoles, de estrela Mercurio, chamada por algún circo blanco. O quinto, soles, de estrela Lobis, Júpiter, que chaman Faetón. O sexto, viernes, a Venere, Venus, a que chaman Lucifer. Y entre todas, a que máis Lucifer. O séptimo, de estrela Saturno, que está no séptimo ceo din que percorre a Roite en 30 años. Os sentís deron estes nomes os días collendoos destas sete estrelas, porque coidaban que delas recibían bens, dicindo que do sol recibía o escrito, da lúa o corpo, de Mercurio enseño máis a fala, de Venus o prazer, de Júpiter a tempranza, de Saturno o humor. Moito mellor procede o rito da Igrexa cando dá nomes estes días. Nembargantes, sí, por costume, saíra da boca dun cristiano que o seu corazón reproba. Non deixe de ter presente que todos aqueles de quen se aplica o nome dos días foron nomes, sin máis, e que só por certos benfeitos temporais é polo que se lles foron dados honores divinos e puxeronlle o seu nome ás estrelas. E non esquezamos que polas estrelas foron lles dados aos días. O feito experta nunhas cuestións que convén esquecer. Feira, quixo, nos comezo, dicir descanso día de festa. O uso de considerar litúrxicamente feiras todos os días data do século V. Covarrubias recolle unha razón que debe vir de aqueles tempos, porque en todos os días de la semana se hace sacrificio a Dios. O nome das feiras pasaría aos mercados que se facían perto das igrexas. Foi un cuño eclesiástico da verba o que determinou que, en castelán, se mantivese a F inicial, o xeito galego, en lugar de Eira, que, por exemplo, se topa no retrato de Hernán Núñez. Portugal mantén íntegra a serie numérica, collendo, como é xeral, o sábado que ven do día hebreo de Sabar e o domingo dos días dominicos. A verdadeira feira do Señor, o descanso, o día solto, que din os nosos labregos. O uso latino comeza no século III, a según diz Lucio. Xa na Edade Media convivían os dous sistemas en Galicia, pero o numérico ia desaparecendo pouco a pouco. Para darnos ideia da regresión do sistema numérico en Galicia, abonda imaginar que eu fuxese esta feira en lugar de decir venres. Para os máis dos lectores, mesmamente, como se falara das calendas ou dos idos. Aunque os dicionarios refugaban o tema. Salvo el Lugris, nas súas gramáticas, recolleron o que ia quedando da serie numérica. Cuarta, quinta e sexta feira, que ainda se defenden en algures da forte progresión das novas formas. Incluso en vilas como Santiago. Mesmo nos refráns, pode anotarse o desuso do sistema eclesiástico. Por exemplo, no da muller traballadora. Que é bello, nos tempos aqueles en que se fiaba o liño. O luns, mollo. O martes, lago. O mércores, seco. O xoves, saco. O venres, peneiro. O sábado, amaso. O domingo, que o feiría todo o día, todos me din que non é día. Unha clase de música de primeiro bacharelato CDE interpretará unha muñeira. Trabajo de los que me saben. Se haya contestado. No me llega gusto en el nombre, no me llega los señoritos.
Entonces, ¿pueden que se libraran de también en contra mí? ¿Qué ya sé? Lo que pasa es que no está bueno no ser, pero no está la hora de mí, tengo una partida de chamelo. ¿Y tú sabes lo que es el chamelo? Sí, sentir para el guiso otro día en la taberna. ¡Qué asco! ¡La taberna! ¿Dónde llega la taberna? Asunto por domingo, en la casita, para sonar a echarle sopa de suquillo, de arrugar, de pensar de barros. Somos amigos meus. Y ti también. ¿Cuándo aprendiste eso de chamelo? En el derbi. ¿O de algún colegio de Billy? No, es un American Bar. ¿Lo tienes de América? No, eso es de La Coruña. Eso del American Bar es un desfile. O sea, vamos, hasta ver las chambres. Billy se comió las madres de American Bar, no, Billy. ¿Qué sabrás tú? ¿Qué sabrás tú? ¿Estuviste alguna vez en La Coruña? ¿La Coruña? Sí, otra vez. Hay tiempo.
Thank you.